atreverse a soñar, como soñamos unha vez en Pontevedra. Soñamos unha cidade diferente. Peleamos e loitamos por ela, conseguímola e hoxe estamos orgullosos de ser desta cidade. Soñámola, loitamos, conseguímola e acabamos con aquelo da Pontevedra que durme, e de paso tamén acabamos con aquelo de e para caciques Pontevedra, claro que sí. Polo tanto, amigas e amigos, invítovos a soñar co Bloque Nacionalista Galego. Temos un soño, unha Galiza na que vivir e traballar con dignidade. Invítovos a loitar co Bloque Nacionalista Galego para conseguilo. E, dende logo, invítovos á rebelión frente a estas políticas. A rebelión no de café. No de café. A rebelión práctica, como a que acaba de demostrar o Concello de Pontevedra, aboando a paga extra a funcionarios e funcionarias. Diga o que diga Rajoy, Feijóo ou Jacobo Moreira, naturalmente que sí. Dicía este día tamén o señor Feijóo, ainda pensa que imos confiar nel, dicía nun meeting na Mariña que llevan resolver o problema ese da factura da tarifa eléctrica de Alcoa. Pero non é só o problema de Alcoa, é o problema xeral do que pasa coa electricidade e coa enerxía neste país. E que neste país o Partido Popular, e temos que dicilo, tamén o PSOE, priman os intereses desas grandes empresas eléctricas. Será porque están colocados Aznar, Felipe González, Aguirre e todos estes nos consellos de administración? Será por iso? Priman os beneficios destas empresas sobre os intereses da xente, da industria e do emprego neste país. Canto subiu a luz este ano, amigos e amigas? Un 15%. Porque sei que temos que pagar un déficit tarifario, pois esas empresas declaran miles de millóns de euros de beneficio. Onde está o déficit? Onde está o déficit? O déficit témolo nós. O déficit teno Galiza. Porque exportamos enerxía eléctrica e temos que pagar o mesmo precio que en Madrid, que non producen ningún só kilovatio. E non pode ser. E non pode ser. Queremos gobernar a nosa electricidade para poderlle decir ás industrias: veñan aquí, teñen electricidade, producímola nós cos nosos recursos, invistan, creen emprego, imoslle dar as facilidades. Pero para iso temos que ter o poder, a capacidade, para fixarmos nos a nosa tarifa eléctrica, nos en Galiza, non eles en Madrid. Dúas formas, amigos e amigas, de facer as cousas. E podería haber moitas máis, e poderíamos poñer moitos máis exemplos, pero eu estou simplemente aquí, como diría Guillermo, ocupando uns minutos musicais antes de que chegue o próximo presidente da Xunta. Mirade, só unha cousa. Só unha cousa. Sodes conscientes todos e todas que estas non son unhas eleccións máis. O Partido Popular maltratou este país. Se lle damos unha segunda oportunidade, non a contamos. Non a contamos, non lle podemos dar unha segunda oportunidade. Pero para vencer o Partido Popular, e xa hai unha maioría social en contra do Partido Popular que non quere que Feijóo siga gobernando, para vencer neste pulso, temos que concentrar toda a forza nun mesmo brazo. Nun mesmo brazo, para gañarlles o pulso. No brazo, amigos e amigas, do Bloque Nacionalista Galego. Que non se perda ningún voto. Que ninguén quede na casa. E asegúrovos que se concentramos toda a forza no mesmo brazo, no brazo do BNG, imos gañar este pulso. Ímolo celebrar a noite do 21 de outubro e ímos traballar todos e todas xuntas por este país o día 22. E ímolo facer, xa desde o día 22 pola mañán,
un novo presidente na Xunta de Galiza, un presidente galego, honrado, que lle quere este país e que se chama Francisco Jonquera. Con el vos deixo. Mirade, é un presidente total e absolutamente insensible. Presume de solvente, pero a solvencia dun país mídese na preocupación polo paro. A solvencia dun país mídese na preocupación por combatir a pobreza, por combatir as injusticias, por combatir a exclusión social. Aí é onde se mide a solvencia dun país. Compórtase non como un gobernante, sino como un frío contable. Pero ademais, un contable trapalleiro, un contable tramposo, porque desde que ele é presidente da Xunta, xerou tanta débeda pública como todos os gobernos galegos anteriores. Nos vindeiros días escomeza o xuízo do Prestige. Aqueles días, unha marea negra de chapapote inundou as costas do noso país. Pero esa marea negra foi acompañada doutra marea negra de desprezo a Galiza, de incompetencia dos gobernantes en Madrid e en Santiago do Partido Popular. Pero aquela marea negra, amigos e amigas, foi contestada polo pobo galego cun exemplo de dignidade ao mundo, cun exemplo de conciencia cívica, de sentido de pobo. Foi contestada por unha inmensa marea de esperanza, o berro de nunca máis. Pois tede a seguridade, como dixeron os meus compañeiros e compañeiras, de que si todos acudimos a votar, de que si todos concentramos o voto na ferramenta que ten este país para avanzar no autogoberno, na democracia, na xustiza social que se chama Bloque Nacionalista Galego, o día 21 de outubro o pobo galego vai decir non a marea negra do centralismo, da ausencia de democracia, da injusticia social, e vai decir sí a máis autogoberno, máis democracia, máis justicia social, da man do BNG. Somos un gran país, entre todos e entre todas podemos facer posible unha saída galega, unha saída social á crise, e para iso hai que apostar polos que teñen un proxecto de país, polos que teñen a Galiza na cabeza e no corazón, polos nacionalistas, polo BNG. Coa vosa axuda, podemos. Ánimo que podemos. Adiante.